cara onde está situada hoxe a nosa compañeira Fátima Pego en Camariñas, porque sei que esta tarde vai ter lío aí, Fátima. A que sí, contanos. Temos de todas aquí en Camariñas, esta é unha auténtica maravilla. Xa sabedes que nun anaquiño vou a poñer unha desas pedazo de esculturas de Carlos Bardullas, que xa vos adiante que pesan un quintal e non vai deixar indiferente a ninguén. Eu xa tive en cerca e a verdade que impresiona tan só con velo. Pero nos seguimos porque hoxe temos moito que contarvos e agora mesmo estou cunha das persoas máis importantes no día de hoxe, con Dolores Lema. Moi boa tarde. Moi boa tarde, Fátima. Directora desta mostra do Encaixe, que este ano, bueno, o único presencial que imos ter case que é isto, o resto é virtual, non? Sí, a verdade é que a exposición é o que nos queda como presencial durante 6 meses hasta pasar a mostra física que vamos a celebrar no Puente do Pilar do 8 ou 12 de outubro. Pero atentos a todos, porque están salindo uns vídeos espectaculares dos xóvenes diseñadores desta edición, gravadas en diferentes localizacións do concello, unhas moi coñecidas, outras menos, pero feitas de tal maneira que a xente realmente di, oh, esta localización é de Camariñas. É de Camariñas, sí, ademais, vémolo nas vosas redes sociais, que compartides moi a miúdo, e hoxe quero darche as gracias porque temos preparado aquí un desfile en exclusiva, compañeiros, para o que nos pille revolando, e quero que nos fales destes deseños tan espectaculares. Deseños espectaculares de chica, vemos a quisemos mostrar chica, pero totalmente opuestos. Aquí, ao meu carón, temos este morado, que sería algo máis clásico, non? Un vestido de cótel tipo clásico, donde o encaixe foi teñido en negro e todo bordado con lentejuelas. Vemos nas súas costas esta corte en V, que fai tan elegante e feminino. Qué bonito, o vestido, precioso. E por aí temos outro que sería, digamos, un deseño máis vanguardista, non? Vanguardista. Aquí temos a nosa modelo Noemí, que nos está a mostrar un look da colección gañadora do concurso do 2019, o último concurso. Un dos gañadores, que maravilla. Sí, o primer premio. A colección é de Yolanda Romar, titulábase Non quero ser valiente. Por eso, se nos fijamos, vemos que está feita en tul transparente, que simula a sensualidade, e uns volantes invertidos. A colección basábase todo en volantes. Os volantes invertidos eran como escudos protectores da muller, para a xente que vira, que estaba vendo como forma de escudo da súa sensualidade. E temos aí tamén ao fondo, temos tamén os compañeiros, que tamén é moi chamativo, non? Moi chamativo. Estes dous looks pertenecen tamén a un primer premio da Mostra do Encaixe 2017, das diseñadoras María Vázquez e a nosa Teresa Búa, que é aquí cerquiña. Esta colección, quero que fale dela Mike Pérez, o noso modelo e compañeiro. Vou por aquí, Mike, contanos rapidinho que simboliza. Boas tardes, simboliza un pouco o xénero fluido, e bueno, combinando iso co cyberpunk, e un pouco cos cibos. Está representada tamén na película O Quinto Elemento, e bueno, unha fusión así co encaixe, corsetería, un pouco así de todo, para darlle un toque. Una modernización do encaixe, non? Sí. Maravilloso, graciña. A ti. E vamos por aquí, bueno, eso, moitísimas grazas, Dolores, porque é unha auténtica maravilla por facer este desfile en exclusivo para o que nos pille revolando, graciña. Gracias sempre a todo, a vos. E non quero marcharme sen falar con Dorita rapidísimamente. Dorita, moi boa tarde. Boas tardes. Ti non paras de palillar, pero ni miraches por rapaces que estaban aí desfilando, ti non perdes aí fío, eh? Porque senón non vai pa diante. Bueno, que maravilla que o encaixe sobreviva, se adapte aos tempos, e que haxa moitos anos máis de encaixe, non? Sí, é verdade, sí. Sí, que siga. Fátima! Bueno, pues, que estás concentrada, non vai a ser que perdas un punto pola culpa miña. Graciñas. Fátima, perdoa que interrumpa, pero xa que estás aí...